A Comisión pola Memoria Histórica da Barbanza organiza varios actos con motivo da conmemoración da proclamación da Segunda República. Realizaránse o 22 de abril na Casa de Cultura de Boiro, a partir das 8 e 30 A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Barbanza conmemorará o 22 de abril a proclamación da Segunda República. O ato principal será unha mesa redonda na que vais o título Creación e Compromiso Político se analizará a situación na actualidade están nesta mesa redonda que moderei eu, está Monse Fajardo, está Susana Sánchez, está Laura Quintillán, está Ima López Silva, está Manuel Teira, non? Eh, é unha mesa redonda que eh, queremos incorporar, penso que si, sí, eh, creadores de ámbitos distintos, non? Están desde a escrita con escritoras que traballan en todos os xéneros, eh, como pode ser Monse, como pode ser Susana, non? Eh, pero tamén está Manolo Teira que ademais de ser escultor e pintor, é articulista e poeta non está Laura Quintillán que é música, pero tamén está no compromiso político moi ativa, sobre todo na zona de Vigo e penso que vai a ser pois, bueno, un, un acto eh, moi emotivo eh, que vai ser a repasar o que foi né? o compromiso político eh e os creadores na época republicana e hoxe en día tamén. E sobre todo nuns momentos tan difíceis para a creación, porque se están botando abaixo conquistas históricas, verdad? E... A máis disto, nomearase republicana de honra a Dona Brísida Muñiz Suárez, a primeira muller concelleira de Boiro, unha das promotoras da sociedade agraria e unha gran defensora social. Em, creo que tamén foi a primeira concelleira da comarca do do Barbanza neste, neste cargo de concelleira é moi importante toda a, a xente da súa época a, recorda a Bríxida como unha persona seria, humilde e moi traballadora, formou parte desas dúas comisións e de, destas estas comisións eh, un dos problemas importantes que había xa daquela era o paro ela foi unha das que promoveu crear unha comisión de obras públicas para construir escolas a de RUNS eh, iniciativa de Brígida para fabricar mobiliario para estas escolas dende a consellería tamén de, de beneficencia e xene foi tamén a promotora do, da Plaza da abastos que dispois inauguraría un, un, un alcalde imposto xa polos sublevados. A República foi moi importante na vida das mulleres, logrando importantes dereitos. A época da república significa unha época onde acadamos dereitos que nunca tibéramos. O dereito ao voto, o dereito ao divorcio, o dereito a ser libres fundamentalmente en calquer traballo ou en calquera relación. O cambio tremendo que supuxo o golpe de Estado onde se nos privaron, hasta hai moi poucos anos de dereitos fundamentales eh, implica que nos como mulleres somos defensoras deste tipo de goberno desta república e por eso sempre dentro da memoria histórica temos un aspecto moi moi claro de destacar as reivindicacións das mulleres e a loita dos dereitos das mulleres e Brísida representa un pouco o que nos defendemos a libertad de poder implicarse socialmente, implicarse políticamente, defender unhos dereitos que eh, desgraciadamente desfoi foron suprimidos, e que neste momento moito nos tememos por algúns comentarios que se escoitan en medios sociales ou incluso políticos que se pretenden recortar tamén. O objetivo desta conmemoración é manter a lembranza do que aconteceu naquela época. Pretendemos con, con a celebración do Día da, da, da República eh, eh, pois facelo itinerante, celebrámoslo este ano en Boiro e o ano que ven, pois, xa decidiremos se iremos a Muros ou a Noia, onde sea. Isto temos que facelo rotar por todos os lados, porque eh, en todos os lados houve problemas, en todos os lados houve xente implicada e, e perxudicada, e temos que facer memoria de todo isto. Entón, eu só vos pido a todos os que vexades isto, que participedes, Os atos finalizarán cunha cea de confraternidade no restaurante Soanes. O prezo do menú é de 30 euros. Os interesados en participar poden anotarse no teléfono 645 864 594.